A Audiencia Provincial da Coruña, con sede en Santiago, acolleu o xuízo contra unha parella de Ribeira por supostos abusos sexuais á filla menor da muller. A Fiscalía pide para ambos unha pena de prisión de 6 anos e medio. A parella de Ribeira acusada de manter relacións sexuais ante a filla menor da muller, a que obrigaban a ver películas pornográficos e da que supostamente tamén abusaban, foi xulgada hoxe na Audiencia Provincial da Coruña con sede en Santiago. A Fiscalía pide para ambos unha pena de prisión de 6 anos e medio e mañá continuará a segunda sesión. A vista estáse a celebrar a porta pechada e, segundo explica o fiscal, os acusados levaron a vivir con eles a filla menor dun deles durante un ano, un período durante o cal ambos obrigaban habitualmente a nena a visionar películas de contido pornográfico. Igualmente tamén apunta que chegaron a manter relacións sexuais na súa presenza e realizaron tocamentos á nena. Dase a circunstancia de que nesa época, e tras escolarizar os acusados a nena nun novo colexio, xa dende os inicios do curso escolar, esta comezou a mostrar un comportamento sexual explícito en clase impropio da súa idade, segundo sinala o propio escrito. Preventivamente atribuíuse a custodia de menor a un familiar e privouse dela a súa nai, mentres que se establecía unha orde de afastamento de ambos. Os feitos son para o Ministerio Público constitutivos dun delito continuado de abusos sexuais e dun delito de exhibicionismo e provocación sexual, polo que pide para cada un 6 anos e medio de prisión. A maiores reclama que ambos permanezan afastados da nena durante 10 anos e que a indemnicen con 6.000 euros por danos morais.